que a árbore máis abondosa é o carballo. O chan, para que un carballo poda estar nun sitio, o chan ten que ser máis ben ácido e o clima atlántico con choivas frecuentes. O carballo pode pasar os 30 metros de alto e chegar a vivir 1000 anos. As follas son caducas de forma lobulada. Os seus froitos chamanse lambras e maduran no outono. Florecen en abril e maio. As súas flores son pouco vistosas. O seu tronco é moi duro. Habitan moitos animais nel e podense facer móviles con el. E o seu nome científico é Quercus robur, cunha L despois, porque o médico inventou, o seu nome empeza por ele.